Ben, esta manifestación estaba convocada pola Xunta de Persoal co lema Ilumina a Sanidade Pública. Intentamos facer un acto visible que se vira o rexeitamento das traballadoras e traballadores da sanidade pola adxudicación do hospital a unha empresa privada que se fixo o venres pasado no Consello da Xunta. A adxudicación dun hospital que en principio parecería ser unha boa noticia, en realidade non é unha boa noticia para a área sanitaria de Vigo, porque a adxudicación deste hospital supón confirmar a privatización da sanidade pública, con un modelo de xestión e de financiamento que hipotecará a sanidade pública, que condicionará gravemente o seu futuro e que nos abocará a unha perda clara de servizos, a unha perda clara da calidade da asistencia sanitaria e nos abocará a un novo modelo de financiamento que será o copago, na que a cidadanía terá que pagar dúas veces pola sanidade, unha vez a través dos impostos e outra vez, cando necesite asistencia sanitaria, terá que pagar por esa asistencia sanitaria. E, polo tanto, pagarán máis pola sanidade os que máis sanidade necesita, que non son sempre o que máis sanidade teñen. E este é un modelo insusto, porque unha das principios básicos da sanidade pública é que ten un carácter redistributivo. Paga máis pola sanidade que máis cartos ten a través dos impostos. E con este modelo que se nos ven enriba, pagará máis sanidade que menos cartos teña, porque son os enfermos crónicos, os jubilados e pensionistas. E, polo tanto, o que queremos é rexeitar ese modelo que precariza condicións de traballo, precariza a calidade de asistencia e fai poñer en serio perigo a propia existencia da sanidade pública. Con esta adxudicación xa temos claros os nomes dos futuros donos da sanidade pública da área sanitaria de Vigo e que intereses defenderán. Tamén sabemos en función de que principios se fará a planificación sanitaria. Pérdense os principios da sanidade pública, gañan os principios do mercado. Continuaremos coas mobilizacións, informando as traballadoras e traballadores e a cidadanía do risco da desaparición da sanidade pública. Contamos con todas e con todos nesas mobilizacións. Moitas grazas. Non, non, non! A privatización! Non, non, non! A privatización!